Bueno, pois entonces empezamos, vale? En primeiro lugar, temos que rectificar a urxencia. Bueno, a urxencia ben determinada porque, como sabedes, o pasado 26 de outubro publicouse no Boletín Oficial do Estado a resolución para as instruccións sobre o pago personal do sector público do incremento dun 1,5%. A nómina hai que tela pechada 10 días antes de que se remate o mes, o día 18, e hai que pagar este mes os atrasos de xaneiro, outubro e a nómina de novembro xa con este incremento, e a urxencia ben determinada por esta cuestión. Intervencións? Estamos de acordo. No. Bueno, pois entonces pasamos a votar a urxencia. Votos a favor da urxencia. E Charo tamén. Vale. Bueno, e despois traemos a proposta de modificación de créditos para incorporar remanente de tesourería destinado a financiar o incremento retributivo do artigo 23.4 do Real Decreto Lei 18/2022 de 18 de outubro. Si pudestedes ver na documentación que se vos enviou xa o martes pasado, creo recordar, a proposta de acordo que traemos é facer un incremento, aprobar expediente de modificación de créditos na modalidade de suplemento de crédito financiado con cargo remanente líquido de tesourería resultante da liquidación de exercicio anterior, como segue a continuación. Queredes que lea todas as cifras? Non fai falta. Bueno, é un importe total de 348.517,44 euros que se destina basicamente a unha previsión sobre o incremento do precio do combustible, unha previsión sobre o incremento do precio da enerxía eléctrica, ao pago de sentencias de personal e o incremento salarial correspondente. Intervencións? Bueno, desde o Partido Socialista estamos moi contentos de que por fin se trouxeran aquí esta modificación de crédito, porque efectivamente, tal e como dixo a señora alcaldesa, cando para justificar a urxencia houve unha modificación legislativa que nos obriga a todos a actualizar os salarios dos funcionarios. Pero aparte deso, hai unha parte importante tamén onde se van a pagar atrasos e débedas dos traballadores, tanto laborales como funcionarios, e iso é debido a que, como nós viñemos advertindo durante casi 8 anos, 7 anos, había unha ristra de procedementos judiciais xenerados polo Goberno de Compromiso por Galicia, porque efectivamente deixou a xente sin cobrar, sin actualizarse os soldos, e claro, somos conscientes de que iso heredou o Partido Popular cando estastes no goberno. Pero tamén tendes que ser consciente que pasaron 3 anos, e en 3 anos tampouco se fixo nada para pagarlle esa xente. Nunca é tarde cando la dicha es buena, entonces chega a tempo. E tamén queremos deixar claro de que moito do montante dese capital que se vai a aprobar agora, esperemos, en este pleno, parte deles son xuros e costas injustificadas, que se daquel tempo, cando os traballadores solicitaron os seus dereitos a cobrar o que por lei lle tocara e non chegáramos ao xulgado e non chegáramos a deixar pasar o tempo que se pasou, aforraríamos un montón de cartos en xuros e en costas, que o viñemos contando por activa e por pasiva en todos os plenos este Grupo Socialista, e queremos deixar constancia de que por fin vais a pagar parte, queda parte que, como ben sabemos, están pendientes de resolución definitiva e outras que o mellor levarase, e nos pedimoslle que se intente pagar a todo o mundo, porque os traballadores, a xente que traballa ten dereito a cobrar, e, lóxicamente, esperar 8 anos ou 7 anos para cobrar o que teñen dereito parecenos unha barbaridade. De todas formas, volvemos a decir que nos parece moi ben que este aquí isto enriba da mesa, que intentedes pagarlle as débedas que hai, que non son de responsables dos xuros e das custas, de parte dos xuros sí, porque hai 3 anos no medio que non pagastedes, pero se isto non chegara ao xulgado e fora
fruto de unha reclamación amistosa, non teríamos aquí estes números. E claro, o único que fixo o grupo de Compromiso por Galicia foi gravar o Concello a todos os veciños de Muros, porque eses cartos podíanse invertir, podíamos estar agora neste momento facendo cábalas para ver onde se invertían, porque, como sabemos, hai montóns de camiños, montóns de traballos que facer e montón de melloras en edificios públicos que podían ir para aí. E ao final van para xuros e costas, que podíamos aforrar. Pero bueno, gracias por traer eso e o Grupo Socialista vai a votar a favor. Moi ben, gracias, señora Romaní. Martínez Romaní, perdón. A ver, nós non nos imos opoñer de que ninguén cobre o que lle pertence, o que sí que vemos que unha parte dos gastos que van neste perdón, que estou sen aliento ainda. No, aire, un segundo. Tranquila. Bueno, eso, que unha parte dos gastos sí que se solucionaría presentando uns orzamentos, cousa que non se fixo, tanto se criticou nos gobernos anteriores, bueno, vai acabar a legislatura, só houbo uns. Entón, eu entendo que, bueno, nos entendemos, que iso non é só a miña postura, nos entendemos que por desgracia a suba dos combustibles, do prezo dos combustibles e a suba da factura da luz é algo que, bueno, non se podería prever ao 100%, pero sí que se vía vir, sí que se podería destinar unha partida orzamentaria maior do que temos ahora mesmo cos orzamentos prorrogados. Entón, é un parche a algo que se podería ter feito ben e con boa letra. Pero nada, basicamente que non imos votar en contra, pero tampouco nos parece a forma caída de solventar estes problemas. Moi ben, gracias, señora Samar. Ben, eu estou totalmente de acordo que o que traballa ten que cobrar e é necesario facelo e estou de acordo que cobren os que traballan e os proveedores que é o seu traballo e estou de acordo. Moi ben. Bueno, pois efectivamente o incremento dos precios, bueno, non era previsible en estes términos, desde logo, as cantidades que tendes aí están calculadas sobre un tercio do coste hasta 30 de setembro, vale, contando que quedaría un trimestre. Como vedes, nas partidas está prácticamente agotada a partida, tanto en combustibles como en enerxía eléctrica, e, bueno, en canto personal, pois a suba hai que aplicala porque a normativa non lo pide, e o pago de indemnizacións, bueno, en xuros páganse nin 4.000 euros, pero o resto pois son a política de personal que se seguiu na anterior legislatura neste Concello, que era vai ao xulgado. O xulgado foron, bueno, nos cando comentamos xa moitas veces, cando chegamos aquí encontramos pois cerca de 60 demandas de personal laboral que, bueno, hubo que ir xestionando e o resultado, bueno, pois aquí está. Queda algunha cousa pendente, pero é pouca cousa porque ainda está sin determinar, bueno, os importes, pero prácticamente con isto poñeríamos o día no que é o pago de sentencias judiciais. Pasamos entonces a... ¿Quedes algunha segunda intervención? ¿No? Nada máis, nos simplemente decir que efectivamente supoñíamos que falábamos de un número moi elevado de sentencias judiciais, de procedimentos judiciais, acaba de decir que son 60. Eu creo que algún máis que se arreglou por detrás e que nos parece unha verdadeira barbarie e que nos parece tamén moi normal que a que estuvo gobernando por Compromiso por Galicia non se atreva a dar a cara hoxe, é normal, porque con semejante barbarie, que ao final sale a luz, o sea, nós cansámonos de indicar que o que estaba pasando no Concello e con cara de risa chegamos hasta aquí. E o que lle pedimos é que isto non quede solamente na aprobación do pleno, sino que a maior brevedade se fagan eses pagos para que a xente poda, polo menos, recuperar o que se lle debe. Moi ben. Pois entonces pasamos a votar a proposta. Votos a favor? Abstencións? Bueno, pois queda aprobada a proposta por maioría. Moitas gracias.